Smart PME apoia desde 2016 a todas as persoas emprendedoras e autónomas da provincia de Pontevedra para reforzar a súa competitividade co uso de novas tecnoloxías da información e da comunicación. As novas tecnoloxías son todo, sin eso no, mi negocio no existe. E ellos nos han aportado todas as herramientas necesarias para ir mejorando, posicionándonos, saber que ofrecer al cliente, orientando. Axudamos as PEMES a desenvolver os seus proxectos e a posicionarse a través da mercadotecnia, a identidade corporativa, a creación de webs profesionais, o comercio electrónico, as redes sociais, as subvencións, o uso de software de xestión, as ferramentas ofimáticas e unha ampla carteira de servizos. Sempre en constante evolución para adaptarnos ás demandas do tecido empresarial a través de novas liñas. Impulsa, Turistic, Comercio, Imaxe, Smart PME Concellos, Terceiro Sector, Centro Provincial de Economía Digital, CP. Smart PME pues, ha sido fundamental a la hora de poner un poquito de orden en un aluvión de ideas. Nos fueron dando ideas de cómo focalizarlo. Ahora veo que es una parte de lo que hago, que es una parte muy importante de mi proyecto. Aquí lo que hicimos fue profesionalizar. Seguimos creciendo. Smart PME abre una nueva etapa con más servicios para convertir el talento de la provincia en proyectos empresariales sólidos. A carteira de Administración Electrónica axudará as PEMES a adaptarse aos servizos digitais da Administración. A nova liña de ciberseguridade reforzará a capacitación das empresas contra as ciberameazas. E, ademais, potenciaremos o emprendemento, a igualdade e a transición ecolóxica. E temos aínda máis novidades. Desenvolveremos un itinerario completo para as emprendedoras e emprendedores a través do primeiro programa de emprendemento no Viveiro de Barro, con formacións dinámicas e asesoramento personalizado. Impulsaremos no Viveiro de Lalín negocios xa consolidados con outro programa para aumentar competencias, potenciar proxectos e xerar sinerxías con sesións de networking. Organizaremos o certame de solucións innovadoras para promover o talento emprendedor. Celebraremos o Premio Anual de Emprendemento para poñer en valor o talento emprendedor da provincia. E, ademais, seguiremos a realizar almorzos de networking, presentacións de casos de éxito, demostracións de solucións tecnolóxicas e o quinto Turistic, que xa é un evento de referencia na provincia de Pontevedra. Smart PME segue a traballar polas persoas emprendedoras. Na provincia temos talento, ideas e proxectos. Queremos estar ao voso lado para facelos realidade.